teño un guión, é totalmente improvisado e é o meu pensamento de 10 anos. Non debíades pasar de largo, porque levo 10 anos pensando, observando, ata dar fiado isto, e debíades quedar. E se é longo, mentras facedes algo, estendedes a roupa, cousas que tedes que facer en fin de semana, pousades o móvil e escoitades. Que verme tampouco non dá aportación. A estrutura do vídeo vai ser a seguinte. Vou explicar o que é unha heterotopía, que nos explicou Foucault. No punto 2, a escola como espazo heterotópico maravilloso por excelencia. No punto 3, por que, cando o profesorado pasa a ser autoridade pública, frústrase a posibilidade de que a escola sexa esa heterotopía. No punto 4, vou explicar o caso específico de Galicia como país colonizado cando o profesorado pasa a ser autoridade do Estado. Punto 1, que é a heterotopía. Foucault explicou que un espazo pode ser esa heterotopía, aquel onde se xuntan diferentes realidades que sen a presenza, sen a existencia dese espazo, estarían por aí dispersas e non chegarían a atoparse. Cando se atopan, permiten confrontar as diferentes realidades. Isto pode ser a cadea, os presos na cadea. A cadea pode ser unha heterotopía. Os hospitais. Cando nós estamos aí na sala de espera e falamos da nosa saúde, do que nos dixo o médico, estamos confrontando esas diferentes realidades, o que nós demos por normal. O cemiterio, o propio cemiterio pode ser unha heterotopía. Pero isto poderíamos falar outro día, porque a ruptura co cristianismo, porque o cristianismo tamén, a práctica relixiosa, ou doutras non, pero bueno, eu aquí o que sei, provoca espazos onde as diferentes realidades se atopan. E a escola, para min, sería ese espazo que sería a heterotopía máxima donde as diferentes realidades se atopan, pero atópanse en tanto se desenvolven. Por iso a min me parece que a escola é un lugar maravilloso que ten todo o potencial social aí reunido. Non falo nunca contra a escola, é máis, porque ao poder lle interesa a escola. Porque sabe que ten todas esas realidades nun momento no que se desenvolven e pode influir nese desenvolvemento. No 2013, cando se fai sólida a idea do corpo docente como autoridade pública do Estado español, deixa de poder ser esa heterotopía. No vídeo anterior que falo da República, a autoridade non pode politizar a poboación, porque a autoridade é un cargo. Cando se fala de labor docente, a labor docente é un cargo do poder, entra unha vez que a autoridade pública está dentro da estructura de poder. Eu fui unha persoa que no 2013 falei e argumentei por que o profesorado non debe de ser autoridade pública. A escola non pode estar dirixida pola autoridade, e menos en Galicia, pero isto xa o deixo para despois. Os protocolos. Saen aí os docentes, protocolos, sí. Pero cando ti as autoridade, o poder estatal ten que darche unhas ferramentas para que ti exerzas o cargo. Non
non podes exercer libremente porque tens que responder por esa autoridade. A ti a autoridade parece, son autoridade, pero ti non podes ser autoridade sen responsabilizarte de que se cumpra a lei e todo aquilo que quen che dá a autoridade, quere. É dicir, é unha realidade política, non é unha cuestión de se é bo ou é malo. É políticamente verdadeiro. Cando unha autoridade pública, vou falar do profesorado como autoridade pública, cando unha autoridade pública abre un protocolo, non é o traballo, non é a labor docente. Está exercendo esa autoridade pública. E neste caso, na escola, exércea sobre suxeitos que non teñen unha capacidade política plena. Isto é Foucault en estado puro. Isto é microfísica do poder que xa existía, que xa se tentaba imprimir no corpo docente, e cando o corpo docente foi quen de celebrar poder ser autoridade pública, fíxose real. A microfísica do poder é isto. É crear realidades. Cando un profesor di que son ordes de arriba, non está dicindo que cumpre ordes. Está dicindo, aínda que el crea que non, exerzo o poder do Estado. As ordes de arriba son ordes do poder. E obedéceas porque, ademais, a autoridade que ten obriga á obediencia. É que é así, vai implícito no cargo. Por que o profesorado lle molesta que se diga neutralidade ideolóxica? E moléstalles e non saben sinalar o porqué, porque é a microfísica do poder imprímese en nós. E topamos que a contradicción como algo que está dentro de nós, que a veces non poden explicar, non poden sinalar un inimigo. Pero sinten a contradicción. Daquela, cando se lles pide neutralidade ideolóxica, isto ponos de cara a esa incoherencia que ao mellor non viron cando dixeron somos autoridade pública, isto temos presunción de veracidade, viron todo o positivo de ser autoridade, pero non viron que cando se lles pide neutralidade ideolóxica é que no exercicio do cargo, porque é un cargo que exerces, non é unha profesión libre que ti... A propia neutralidade ideolóxica persoal é a falta de neutralidade ideolóxica na aula. Porque eles xa están dentro da estrutura de poder, logo xa están de algún xeito adoutrinando en todas aquelas leis do Estado que lles confire a categoría de autoridade. E repito, non é bo nin malo, é unha realidade política do ensino. Cando ves as mobilizacións, non as de agora, porque eu participei nas de 2016 e 2017, e ves non o que expresa o profesorado, daste conta que se presentan como a resistencia, como a persoas disidentes, subversivas, mais iso non é real. Unha mestra na aula ten autoridade e ten protección institucional. Logo non está resistindo ao poder estatal. Unha mestra na aula está a exercer o poder estatal. Porque é a súa función como autoridade pública. Unha mestra, no exercicio das súas funcións, non pode exercer desobediencia civil,
Porque unha mestra na aula non actúa como a civil, actúa como unha autoridade pública. É incómodo, pero é políticamente verdadeiro, é fiel, o que digo é fiel á realidade política do ensino en España. Cando o profesorado pide o apoio das familias, eu estiven aí, apoiando. E é aí tamén que despois fun comprendendo estas cousas, non? Desde a vivencia tamén. Piden o apoio das familias, sí? Pero as familias, cando estamos diante do profesorado, non estamos diante daquel referente pedagóxico intelectual libre. Estamos diante dun axente institucional que actúa no nome do Estado. E isto tamén é unha realidade. Non hai unha equidade de poder. Dicía eu, que creo que non o teño por aquí, se me para tráfico e me queren rexistrar o coche, eu non lles estou axudando, non os estou apoiando, eu estou colaborando desde a obediencia civil. Daquela, eu estiven aí, apoiando as movilizacións docentes. E co tempo comprendín que o que eu estaba facendo era a obediencia civil. Non é posible o apoio. E chaman á comprensión da cidadanía, e si, podémolo comprender. Mais a realidade é que sexan autoridade. Tamén en nós crea ese... Si, eu entendo vos, pero... Si, iso é a microfísica do poder cando está imprimida absolutamente nas nosas mentes e nos nosos corpos. Nós sentimos que hai algo que nos separa. É esa asimetría de poder. Chegou 2013 e seguimos actuando como se non houbese un cambio político estructural que o muda todo. Se volvemos á heterotopía. Agora resulta que temos moitas realidades sociais que se atopan nun espazo e xa non as podemos confrontar, permitir que sexan, porque o propio exercicio da labor docente é un exercicio de poder, de administrar, está ao servizo do Estado. Entran aquí cousas que son un pouco perigosas. O profesorado non pode falar no nome do alumnado. O profesorado non pode dicir, é que os alumnos na aula din. Unha autoridade non pode, poder pode que o fan, pero non debe falar no nome das persoas sobre as que exerce a autoridade, porque as silencia. E logo está o tema dos protocolos, porque non é casual que moitos, a partir de 2013, é como que apareceron máis protocolos, e de repente dicimos, que lle pasa á infancia? Por que agora non lles pasa nada? Agora hai autoridades, e as autoridades dánselle ferramentas para exercer o poder. Daquela, cando un profesor abre un protocolo, isto non é unha acción pedagóxica, é a activación dun procedimento administrativo. Non é un acompañamento educativo propiamente dito. Ese acompañamento xa dependerá da ética da persoa, pero a realidade do protocolo é que é un mecanismo de intervención estatal. Cando ti como nai ou como pai te sentas diante dese profesor, profesora, que ademais piden o teu apoio, e ten diante un protocolo que abriu sobre a túa filla, sobre o teu fillo, ti non estás falando cun profesional libre.
Está falando o Estado a través dunha autoridade, salvando as distancias. Cando te para tráfico e che rexistra o coche e non leva a baliza, non está falando un chaval que te parou aí. Está falando o Estado a través dunha das súas autoridades. Na escola, salvando as distancias, é igual porque o mecanismo é a lóxica do poder. Cando falamos de autoridades, é así. Desde logo non é o mesmo un antidisturbios que unha mestra. Mais a lóxica de poder é exactamente a mesma. E despois, é certo que o profesorado móvese moito desde a emoción, é o que digo eu, parece que non asumimos esta realidade, e daquela din cousas non como facíao con boa intención. Pero a autoridade pública non responde da súa boa intención. A autoridade pública responde dese procedimento. Responde sobre os actos públicos. Esta realidade política é moi necesario que entendamos para precisamente poder mudar algo. E hai unha cousa que di o profesorado que para min hai que deixar de dicila. Cando din facémolo polo ben do alumnado. Facémolo polo ben do alumnado é unha frase históricamente perigosa cando ven do poder. Non, o profesorado non pode falar como a colectivo admirable e éticamente correcto no momento que pasan a ser autoridade. Porque son persoas e hai de todo. E son autoridade. E os fallos non son, equivoqueime. A autoridade non responde da súa intención nin de un despiste. Cando unha autoridade pública actúa, o relevante non é a intención ou se despistou. O relevante é o que fixo. É o que iso supuxo. Porque o exercicio do seu cargo é un exercicio de poder. O caso particular de Galicia. Cando agora vemos porque o galego, porque nas aulas, porque sí. E isto é duro, pero o profesorado galego non pode expresar galeguismo puro e duro na aula porque son unha autoridade pública do Estado español. E aquí podemos saltar de Foucault, non? Que é onde vemos aquí desde a heterotopía, a Fanon. Non se pode defender o propio desde a lógica do poder. O país colonizado non se defende e non vive cando quen administra usa a lógica do colonizador. E isto é durísimo. Pero cando eu digo o galego non se pode salvar nas aulas é que a autoridade pública do Estado español non pode ir contra a Constitución nin contra toda esa lógica do poder. A mestra, o profesor, os docentes poden ser independentistas e antimonárquicos republicanos, poden non ser fora da aula. Pero eles na aula, no exercicio do cargo, que é un cargo de autoridade pública do Estado español, volve a entrar a microfísica, está neles, encontran unha contradicción dentro, cando, por exemplo, falan de censura,
non se pode falar de censura cando a unha autoridade pública se lle pide que funcione según a lei. Non existe a censura da autoridade pública cando se lle di isto é o que hai. Galicia é unha autonomía de España. E aquí entra o galego. Ti vas a administrar o galego según di o poder colonizador, neste caso. Eu teño un moi bo amigo que é profe de galego e el sempre o di. Eu na aula adícome á miña especialidade. E trato de que as persoas que están ali teñan competencias lingüísticas. É a miña labor. Pero iso non salva a lingua falada. Por iso, cando eu digo a lingua da aula é unha lingua morta, refírome a morta no sentido de que é unha lingua académica, de libro, sí, de competencia lingüística. Non ten máis. Precisamente, non é épico. E responde á lógica do Estado español. E responde á lógica do Estado español porque quen a imparte é unha autoridade pública do Estado español. E isto é duro. Pero é preciso dicilo e asumilo. Moi preciso. Porque cando a autoridade pública do Estado español está xestionando a lingua, non só non a salva, senón que nesa trapallada que se vai encontrar e que lle van chamar censura e de todo, vai encontrar algo dentro de sí que vai facer a esas autoridades estar sempre limitando elas mesmas o uso e a normalización, sí, porque todo o tempo se están axustando ao Estado español. Por qué? Porque é a súa obriga como autoridade pública. É duro, pero é certo. E a miña hipótese sobre a infancia é que a infancia está petada de poder. Está petada de que os xestionen. E a miña idea do que sí debería pedir o profesorado desde a autoridade pública é baixen as ratios para que poidamos nós administrar o poder, non? que nos está dando. Estades dicindo, sodes autoridade, eu non podo exercer autoridade sobre tantos á vez. Isto é politicamente correcto solicitalo como autoridade aquele Estado que che dá esa autoridade. E desde aí, isto non é épico, nin se soluciona con mobilizacións, non é épico, pero é ético. Que pode facer unha mestra ou un mestre para humanizar o alumnado? Pode non atopar a motivación para abrir un protocolo. A autoridade pública, cando abre un protocolo, está iniciando un procedimento administrativo e ten que motivalo. Se ti agora dis, fulanita é unha soñadora despistada que pasou unha gaviota e queda mirando, e eu vou estar máis pendente deses despistes. Como só é despistada, ti non vas a topar unha motivación. Di, non, é que eu cando estou pendente que anote na axenda, a nena anota e vai facendo. Non atopei motivación para abrir un procedimento administrativo. E humanizas a fulanita, que é unha soñadora despistada, como podes humanizar a aquel neno, aquela nena máis tímido, e non atopar a motivación
que te obriga, como autoridade pública, a abrir un procedemento administrativo sobre esa cidadá, que é un suxeito político, pero sin capacidade política plena. Está baixo a túa responsabilidade, sí, pero tamén está baixo o teu poder. Ese poder que o Estado che dá cando ti aceptas un cargo que leva implícito que és autoridade. É isto, espero que se entendese. Paréceme que temos que facernos conscientes desta realidade, porque facernos conscientes da nosa realidade política é o primeiro paso para podela mudar polo camiño correcto.